Moi bo día a todos e a todas. Procedemos, vamos a iniciar este pleno extraordinario urxente de 13 de 11 de 2024 relativo a modificación da ordenanza fiscal número 18, que ten dous puntos na orden do día. En primeiro lugar, a ratificación se procede da urxencia da sesión e o punto segundo da aprobación inicial tamén desa ordenanza fiscal. Doi a palabra á concelleira de Facenda. Bueno, como xa comentei onte na reunión mantida con representante de cada grupo político e hoxe na Comisión Extraordinaria Urxente de Informativa e Dinamización Económica, pois o que proponse unha modificación puntual da ordenanza únicamente para actualizar a cota tributaria como consecuencia da suba do canon de Sogama, que se considera imprescindible para manter a prestación e o financiamento do Servicio Municipal de recollida, tratamento e eliminación de residuos. Antes que nada, pedir disculpas por traer por urxencia esta modificación. Para poder aplicar esta modificación ten que estar publicada antes do 1 de xaneiro de 2025, por eso ten que estar aprobada hoxe polo Pleno. Gracias. Partido Popular. Si, respecto da urxencia, vamos a ver. Eu creo que en este pleno se debateu unha moción de Sogama fai meses, e isto se sabía fai moito tempo. Se esta é a súa forma e maneira de gobernar, Dios mío, que veña Dios e o vexa, porque isto non se fai, así de claro. Isto non se fai. Houbo tempo suficiente desde que se falou do que vostedes chaman o tasazo de Sogama para ter feito todo isto en tempo e forma. E despois vostedes se dedican en outros concellos da comarca onde son oposición a dar leccións de como gobernar. Diría o meu compañeiro Alejandro, préndelle, porque non se poñan de exemplo de nada, e moito menos diante dos seus compañeiros de toda a comarca que están sempre reclamando sobre forma de gobernar, sin ir máis lexos, aquí ao lado no Concello de Mugardos e no de Ferrol. Vale? Pois sería ben que lle fixeran chegar a forma de que gobernan vostedes, para ver se así, polo menos, teñen ou son un pouquiño máis cautelosos. Nós nos vamos a estar. Gracias. Partido Socialista. Sí. Nos vamos a informar máis ou menos na liña en canto á ausencia deste pleno extraordinario na liña do PP, é dicir, tivemos un pleno anterior onde rexeitamos a subida do canon que Sogama nos quería impoñer, e de feito que nos impón. Desde aquela houve tempo suficiente, se non estaba definitivamente este aumento todavía solventado, porque a FEGAM fixo alegacións e faltaban reunións. O que sí é certo é que logo desas reunións xa se sabía que o canon iba a ir por eses orzamentos que tiñan eles previstos. Co cal pensamos que non é o xeito de traer esta ordenanza en tempo e forma. Aquí se podía haber traído en un pleno extraordinario sin ser urxente, e non a última hora, cando estamos no fío da navalla, é dicir, o día 30 de decembro é o último día da exposición pública, e o día 31 ten que expoñerse a redacción definitiva, se non hai alegacións, evidentemente, dos veciños no boletín oficial da provincia. Entonces, a verdade é que estamos de verdad descontentos co xeito, cos tempos que manexou o goberno para traer esta ordenanza aquí. Non obstante, entendemos que a ordenanza había que traela. Gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto. Eu, se me permite a concelleira, só para aclarar un detalle. Por suposto, non son, vamos a recoñecer xa de entrada, como dixo a concelleira, as disculpas porque non é xeito de facer así a correr todo isto. De todos xeitos, deixar claro unha cousa. Cando se trouxo, como dixo o voceiro do Partido Popular,
hai meses xa a suba unha moción a este pleno, non tiña que ver coa notificación que hai para 2025. É dicir, aquela moción se fixo pola suba que facía Sogama con efectos retroactivos no mes de xullo con efectos de xaneiro. Quero dicir, e foi, pois non lembro exactamente, ustedes o mellor, pero debeu de ser en agosto ou por aí cando se fixo a moción ou en xullo. Isto é a posteriori, é dicir, primeiro houve unha suba con efectos retroactivos de xaneiro do 24, pero que despois, en setembro, en outubro, que foi cando se nos deu a información unha vez negociada ca FEGAM, se propón a suba para o 2025. Quero decir, en estes medios hai unha modificación que desde o mes de outubro, desde principios de outubro, o mellor podíamos telo apurado un pouco máis, pois posiblemente, pero tampouco había moito máis marxen. E bueno, despois xa se comentarán o resto das cousas, non? Entón, a urxencia tamén ven porque, bueno, non había moito tempo material. É máis que nada aclarar que efectivamente houve unha moción, pero foi pola primeira das subas, non pola que ven do 25. Non sei se a concelleira quere dicir algo máis. Alguna outra intervención? Non. Procedemos á votación. Votos a favor da urxencia. Urxencia. Votos en contra. Abstencións. Pois, entón, pasamos ao punto número 2. A aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza fiscal número 18, reguladora da taxa pola recollida de residuos sólidos urbanos, tratamento e eliminación dos mesmos. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bo día a todos e a todas. Como xa comentei antes, o que se propón é unha modificación puntual da ordenanza únicamente para actualizar a cota tributaria. Estamos falando dun incremento do cano unitario que foi de 66 euros a tonelada a 108 euros a tonelada, que é un incremento de 42 euros, que supón un 63,64%. Coa chega autonómica dos 12 euros por tonelada, estaríamos falando de un incremento de 30 euros, o que supón o 45,45%, que é a proposta que se plantexa só para tarifas vivendas. Quedaría na zona 1 de 1 ou 2 días de recollida de lixo ordinario por semana, que estaba en 77,84 euros, pasaría a ser de 113,22. E na zoa 2 de 3 ou máis días de recollida de lixo ordinario por semana, de 91,19 a 132,64. Para ter unha idea respecto dos datos que se examinou, do custo do servizo, examinouse a liquidación do orzamento do exercicio 2023, tamén un incremento que houbo ata setembro dun 1,58% do número de toneladas xestionadas con respecto ao ano anterior. Tendo en conta estas últimas observacións, os custos previsibles serían en persoal de 126.184,74 euros, no capítulo 2, 284.841,11, Sogama 510.007,21 euros, un total de 921.033,06 euros. E os ingresos que se prevé recadar coa taxa de recollida de lixo son de 257.467,61 de ingresos, que xunto co que se prevé cos datos do padrón que temos do 2024 son que son 638.181,79 euros, son en total os ingresos 895.649,40. Os ingresos que se prevé recadar como resultado desta modificación non superan o importe total do custo do servicio. Decir que aínda que a Xunta manifestou a súa intención de manter a chegada dos 12 euros de tonelada, pois temos que ter en conta o custo que supera, aínda que aplicamos estes 12 euros por tonelada. Nada máis. Vale, gracias. Partido Popular. Ben, nos insistimos
nos mesmos argumentos que demos xa no seu momento cando se debateu a moción de Sogama. Cargar as tintas sobre Sogama cando sabemos que precisamente esta subida ben motivada polos impostos do Estado e pola orde ministerial que elimina a retribución que se recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda e que todo isto non tuvera no seu momento a contestación suficiente por parte da FEGAN e de todos os concellos polo que iso iba a supoñer. E, por tanto, esos tres impostos, imposto estatal sobre o vertido e valorización, orde ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía, condenan a todos os concellos, pero quen é o responsable de todo isto? Claro, é moi bonito cargar as tintas sobre Sogama, pero respecto disto nadie fixo nada. E agora, aínda que nos cazaran así, entre comillas, precisamente con este tasazo, desde logo dos do Partido Popular o que votamos moito de menos é que isto non teña unha contestación paralela no sentido de decir, oiga, pois este ano xa nos fastidiou ben fastidiados, pero saque eso para o ano porque nos está afogando aos concellos. E como consecuencia de afogar aos concellos, está afogando aos veciños. E iso nadie o di. Iso nadie o di. E nadie fai nada. Claro, agora, temos que subir, pobres veciños, evidentemente, pero previamente a todo isto existiron estes tres hitos que fixo o Goberno Central e nadie movió un solo dedo precisamente para que isto non fora adiante. En esa moción de Sogama se decía, si o Estado retira estes tres impostos, Sogama non sube. E esa es la realidad. Esa es la realidad. E si volvo a decir, ahora nos cazaron así, con el carrito del helado, polo menos isto, que fora unha cousa temporal para o ano 2025 e que a organización por parte de todos os concellos, tanto a FEGAN como a FEM, se puxeran de acordo para decirlle ao goberno que xa está ben de andar afogando á xente, porque afoga o Concello primeiro, pero o Concello ten que afogar á xente. E o responsable principal está ali arriba, nin siquiera está en Cerceda, está en Madrid, e sabemos quen é e como se chama. O Partido Popular vai votar en contra. Gracias. Partido Socialista. Bueno, respecto de la moción que en su día se trouxo no pleno do mes de setembro sobre Sogama e a subida de Sogama, etc., xa se dixo bastante naquel momento. Pero, bueno, como o Grupo Municipal do Partido Popular trae a coalición desta ordenanza que vamos a tratar hoxe outra vez, o tema de Sogama, simplemente queremos aclarar que a subida de Sogama, ao noso entender, ben motivada polo arcaico tratamento que ten Sogama dos residuos sólidos urbanos, que é a incineración. E iso está penado, ou está, por así decirlo, está desahuciado pola Unión Europea. Vamos a decirlo claramente. A Unión Europea non permite ese modelo. A Unión Europea pon unas condicións. A Unión Europea somos todos. E aceptamos as condicións. E o Goberno do Estado español o único que fai é trasladar esas modificacións que propón a Unión Europea. Sogama tivo tempo suficiente para adaptarse aos novos tratamentos como fan moitos países. Pero se seguimos cun modelo arcaico, evidentemente nos teñen que penalizar para que aprendamos a lección. Así que nada de poñerlle medallas a Sogama e tirar ao Goberno Central polo chan e decir a verdade como é, señor voceiro do Grupo Popular. A verdade é que Sogama nos está facendo dano a todos os galegos, pero un dano que o vamos a ver hoxe reflexado nun aumento da taxa da ordenanza municipal do tratamento de lixo neste concello, en todos os concellos galegos. Bueno, dito isto, con respecto, que non quería facer máis alusións a aquela moción que se trouxo aquí no mes de setembro, pero, bueno, vamos a falar do que nos trata. Aquí, hoxe, nos trae o Goberno do Concello de Fene unha subida da taxa do tratamento do lixo. Xa o dixemos antes, cando foi o tema da urxencia, non nos gustan os tempos, non nos gustan os tempos. A ordenanza vamos a votar a abstención, non vamos a decir que a mellor non está xustificada,
pero temos dudas razoables de que os cálculos estén ben feitos. E non pola técnica municipal, sino porque a mellor hai cosas que se nos escapan a día de hoxe, e se se houbera feito madurando o proceso con calma, incluso tendo reunións coa técnica para que nos explicara que conceptos se está metendo na subida da tasa, porque aquí ven moi bonito, pero como lle dicía eu, este voceiro a concelleira de Facenda, aquí hai conceptos que non ven explícitamente. Son conceptos contables, sí, pero nos necesitábamos que nos explicaran eses conceptos que contidos tiñan. Cando falamos de 50.000 euros de transporte de residuos, pois vostede explicou hoxe a unha proposta que fixo o Grupo Municipal Socialista onte na reunión de onde estaban as reparacións dos camións do lixo. Vostede hoxe preguntou e lle dixeron que hai. Pero igual que eso, hai outros capítulos que a técnica meteu aí no seu estudio para ver que tasa saía, que se nos escapan a nós. Entón, como temos dudas razoables de que isto este ben feito coas prisas, a nosa postura vai ser a abstención, aínda que recoñecemos que a tasa hai que subila porque o que non podemos é meterlle un gol ao orzamento deste Concello de 200 e pico mil euros. Aínda así, tamén vamos a decir, está aquí na memoria da alcaldía, está na proposta da alcaldía, está no informe da técnica, hai un desfase de 921.000 euros do custo a 895.000, que é o que vamos a recadar. O sea, aínda así, con eses números sigue habendo un desfase. O que non entendemos é como non se pudo axustar máis. A mellor, con incrementar un euro e pico, 2 euros máis esta cota tributaria, por así decirlo, pois equilibrábamos o custo do servicio co ingreso da tasa. E, bueno, dito isto, sabe vostede que imos a absternos. Moitas gracias. Esquerda Unida, Grupo Mixto, unha intervención, non? Alguna intervención por parte da concelleira? Bueno, como xa comentei, tampouco era intención deste goberno traer unha modificación da ordenanza, porque, como xa ven na documentación, dende o 2018 non se fixera ningunha modificación, e, de feito, no 2018 foi unha puntuación de incluir unha tarifa para inmobles sen actividade empresarial. O que sí pretendía este goberno é facer un estudio pormenorizado de todo o que supón co detalle que está dende o Grupo Socialista comentando. Entón, a nosa intención, sí que temos de prazo aí ata o mes de abril de 2025 para adaptarnos á nova normativa dos residuos. A nosa intención é, no primeiro semestre, sí que facer todo o estudo, pero iso implica unhos tempos que entre que se fai unha licitación e que se fai o estudo do que implica nun mes que nós, por exemplo, dende o mes a última reunión que houbo coa Consellería para tratar sobre esta suba que houbo do canon unitario, tivo lugar a finais de setembro. Sí que temos información, pero que en principio a idea non aceptar esta suba, pero sí que a intención do Concello é de facer ese estudio. De feito, xa temos documentación facilitada pola FEGAN con unha guía para levar a cabo esa confección da ordenanza de acordo coa normativa. Partido Popular, algunha outra intervención? Sí, moi breve. Respecto ao que dixo o voceiro do Partido Socialista, recordarlle que hai 18 países da Unión Europea que non están aplicando precisamente este imposto de vertido e valorización, ben porque consideran que non cumple os obxectivos previstos, ou ben porque pediron a súa moratoria. O sea que hai 18 países en Europa que non están aplicando. España sí o está aplicando. E respecto da tasa, pois evidentemente, a total ausencia de documentación, eso está claro.
aquí non hai unha memoria económica, non hai un informe económico, non hai absolutamente nada, e a propia concelleira nos acaba de decir na comisión que precisamente os datos os están sacando da liquidación orzamentaria do ano 2023. Que seguridade é isto? Isto non dá seguridade ninguna. E, evidentemente, esos desfases que decía o voceiro do Partido Socialista existen. Entón, os terán que asumir ustedes como goberno, non lle pidan á oposición que o asuma. Gracias. Alguna outra intervención? Partido Socialista? Sí, o Grupo Socialista entende polas palabras que acaba de escoitar da Concelleira de Facenda é que esta ordenanza no ano 25 vaise traer de novo con un estudio xa, como decía o voceiro do Grupo Popular, con un estudio, unha memoria económica que nos poda decir que taxa de verdade é a que debemos de poñer para equilibrar a balanza do orzamento deste Concello respecto ao gasto que ten a taxa do lixo. Entendo que vai haber outro pleno para unha nova aprobación desta ordenanza. Esquerda Unida, Grupo Mixto? Bueno, eu me gustaría, se me permite, xa aclarar, e así xa... Vamos a ver, de feito, non é que haya que... Non é que haya que traer xa esa ordenanza, hai que modificala, pero non só polos custes, sino porque hai que adaptala precisamente a esta normativa e hai que implementar cousas que ahora non están implementadas, é dicir, contenedor marrón, hai unha serie de cousas que hai que facer que non temos nós na ordenanza. Bueno, nós, falamos nós porque estamos aquí, pero prácticamente moi pouquiños concellos o teñen hoxe en día actualizado. Entón, non nos queda máis remedio ao longo do ano 25 que intentar actualizar conforme a normativa. Pero tamén hai que deixar sobre a mesa que non ainda que eso sea algo que ten que facer o propio Concello, temos que estar tamén as expectativas do que poida ocurrir tanto a nivel de Goberno Central como de Xunta, porque sabemos que a Xunta nos está dicindo que para o 25 vai a bonificar 12 euros, que, ollo, é o que se dixo no mes de outubro, quero dicir, pero non está ainda aprobado, non sei se van ser 12, ao final van ser 15 ou van ser 10. Unha cousa o que se dixo e outra cousa o que, cando estén os orzamentos aprobados e todo listo, veremos. E tampouco sabemos exactamente se vai haber algunha prórroga en plazos por parte do Ministerio, por parte da Xunta, quero dicir, temos que facer un pouquiño en conxunto tamén ese estudio, non pode haber modificacións de aquí a data de entrada en vigor, bueno, ao mes de abril, como falábamos. Entón, hai que deixalo tamén, a idea, desde logo, é actualizar a ordenanza en todas, non somente económicamente, sino en todas as obrigas que temos para coincidir, que, bueno, que sea unha ordenanza nova e moderna adaptada á normativa. Nada máis que isto. Non sei se... A ver, o que decía ao principio da miña intervención, que o que se pretende agora é simplemente ese incremento do 45,45%, que nos vai supoñer a nós un coste mínimo de 280.000 euros. Entón, eso, en principio, para afrontalo e que non nos supoña no 2025 que teñamos ese oco a maiores que nos afecte. Polo menos, minorizar ese custo que temos a maiores. Despois, evidentemente, haberá que facer un estudio exhaustivo de todo o que supón o servizo. Bueno, pois, se os parece, pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase esta modificación de ordenanza. E damos por rematado o pleno. Moitas grazas a todos e a todas.